Benvidos, queridos atenienses, habitantes da grande e poderosa Atenas, capital do Imperio de Grecia. Hoxe, en honor do noso deus Dionisos, deus da uva, da vendimia e do viño, imos comenzar con as festas dionisiacas. Eurípides, Sófocles, Aristófanes, Esquilo. Al final das representacións votaremos cal foi a que máis nos gustou. Non, tragedias non, sempre acaba morrendo alguén. E son historias moi tristes. É moi difícil de entender para os nenos. Oh, vaya, que pasa aquí? Botín a bordo? Eu teño unha idea, que a mí pareceme boísima. Venga, xa que estamos en Grecia, vámonos unha asamblea. Fala, cala que veña. Aparte desos autores, temos unha que fai historias pequenas con moitos animais. Xa viene que fala. Sí, ese mesmo. ¡Eso! Podemos facer un concurso de fábulas de Esopo. Sería moito máis divertido para nós. Estades todos de acordo con esta propuesta? ¡Sí! Nestas festas dionisiacas, en honor do noso deus Dionisos, faremos por primeira vez o gran concurso de fábulas de Esopo. Un concurso onde cada grupo de nenos presentará unha fábula. Al final das representacións votaremos cal foi a que máis nos gustou. Primeira fábula, o gato e a fada. Houve unha vez un gato que non me gustaba unha simpática princesa. Miau. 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 Oh, queda cosa tan morena. Que cara tan simpática ten. Que ojos tan elegantes. Se non fora porque son un gato, pediríalle que nos fixéramos mozos. Hola, gustaría... hola. Hola. No. Hola. Poderíache pedirte un gran favor? Por suposto, só unha fala. Cumpro os desexos que me piden. Así que adiante. Fala, que precisas? Gústame moito aquela rapaciña tan fermosa que está ali. Poderías converterme nun rapaz para poder falar con ela? Aquela que vexo é unha princesa moi importante. Unha princesa? Ben, non me importa. Se simpática.
¿Estás seguro que quieres ser un rapaz? Claro, claro, segurísimo. A fada, comprendendo o entusiasmo do gato, converteu-no nun rapaz falador e divertido. Hola, ¿gustaríache dar un paseo conmigo? Claro, por supuesto, tú la pasas a mandar. Eso que es muy divertida, agradable e inteligente. ¿Quieres casar conmigo? Sí, también eres muy agradable, divertida, inteligente. Vale, casamos. ¿Qué tal si vamos a vivir a un nuevo caso? Tengo unas vistas a mar espectaculares. Mira un poco que lo define. ¡Wow! Parece un plan perfecto. Cando xa vivían no pazo, a fada que seguía todos os movementos da parella quiso saber se o gato seguía sendo gato, aínda que tivera corpo de rapaz, e fíxolle unha trampa. Ratiño, ratiño, pasea polo paso, esperto, alfame a este antigo gato. Canto tempo, miau de miau para miau, canto tempo sen probar este manxar. Oh, que noso, comer ratos, sacar! E así foi como a fada enfadada
deixou cair o queixo. Entón a raposa, que era lista como un allo, agarrou o queixo e devorouno con gran ledicia. Tercera fábula, a leiteira. Unha rapaciña leda e faladeira chamada Sabeliña atopouse un día coa súa veciña. En la que era un pouco maior, Sabeliña sempre tiña palabras que explicar. Sabeliña, ven acá. Diga, señora Concha. Hoxe, a miña vaca como tanta de cantidade, pensei que sería unha idea regalarse a ti. Gracias, señora Concha. Oye, lobo, este cántaro de leite, vaya a un mercado a vendela. Con que se vean, puedes mercar lo que aprendices. Un libro, una pieza de ropa o un zapatillo. Hacer espinova, porque a la de ella podrías hacer los regalos con mucho gusto. Pero también sé que eres un pouco despistada. Por supuesto que sí, querida vecina. Agradezcolle muchísimo o seu agasallo. Así que deberías escoitar algúns consellos que teño que dar. Señora Concha, marcho xa, non vai a ser que se me acaba de máis. Ata logo. E alá marchou Sabeliña, facendo de leiteira. Camiñame caro mentres andaba falando en voz alta. Que ben, cos cartos que me dean por este cántaro de leite, mercar. Xa sei, o mellor será mercar moitos ovos. Logo deles serán centos e centos de poliños. Que delicia, terei unha inmensa granxa de poliños. Tantas ansias tiña Sabeliña de vender aquel cántaro de leite que non escoitaba os consellos da señora Concha. Pero eu sí que os escoitei, foi verdade. Primer consello. Agarra ben o cántaro de leite, non se che vai a esvarar. Os poliños ben criados e alimentados valerán moitos cartos. Cando os venda, poderei mercar un porco de boa raza. Logo, engordareino con lambras da mellor calidade. Xa estou vendo o meu porquiño reboludo de rodecho. Segundo consello. Mira ben onde pousas o cántaro. Non xo vayan roubar. Así seguía o camiño. Mentres na súa imaginación o porco engordaba e engordaba. Os consellos da señora Concha perdíanse entre os gachos. E por este porco tan fermoso, convertido en deliciosos xamóns, seguro que me dan suficientes cartos para
Cuidado onde pousas os pés, que o camiño ao mercado está cheo de pedras, buracos e charcos. A vaca me dará, me dará, e cando venda, empregarei no Enleada nos seus pensamentos, tropezou cunha pedra e vaya desgraza, o cántaro de leite rodou polo chan e remonta de mí. Quedei sen vacas, sen porcos, sen poliños e sen leite. Non pensou nada esa veliña alta ni será. Cuarta fábula, o rato de cidade e o rato de campo. Non sabedes, os ratos viven por todas partes. Viven nos lugares máis extraños e pequeninos, debaixo dos mobles, por medio das prazas e por dentro das tuberías, etcétera, etcétera, etcétera. Pois un día, un rato que vivía na cidade invitou a seu irmán que vivía no campo. Hola, Curvanciño, benvido á cidade. Na casa onde vivo temos de comer tanto que menos mal, porque trae unha fame. As colleitas andan embriagadas coa falta de asolva e non se atopa ninguna pataca de boa calidade que levar a vos. Quizás a mellor calidade, franceses, asturianos, manchegos e galegos. Ui, que delicia! Ainda os únicos que probei foron os galegos. Pan dos mellores foron pan de millo, pan de cea, pan de tociño, chapata, baguette. A mí o que máis me gusta é o da nosa veciña, e sobre todo cando leva 3 días de seso. Adiante, cociñeiros! Quedan 2 horas para que abramos as portas. Queda todo o mundo traballando, cortando cebola, picando pimenta e asando carne. Si, como vedes, o rato da cidade vivía nun lugar privilexiado, nun restaurante repleto de comida. ¡Qué susto! ¿Cómo verla con señora? ¡Ella chende o restaurante! ¡Ollo con ela! Non sei por qué, pero non lle gustan nada os gatos. ¡Canto rematar estes primeiros pratos! Pónganse xa a facer os postres. Leite frita, arroz con leite, cero de chocolate e tarta de atún. Querido caballeiro, vostede canse de brazos cruzados. Disculpe, chef, eu non traballo no restaurante. Eu son o narrador desta historia. Ah, de acordo. Así que se fará. E así foi como os gatos, sen perder tempo, probaron as delicias do restaurante antes de que viñese a cociñeira. Que sabroso este queixo de cabrales. Pois este plátano de Canarias, non che digo. E esta pataca, nótase que é de Verín. O mellor do mellor, Curmanciño.
habitantes dos alrededores das neves. Vou a pillar un pouquiños dentes para comer esta carne tan tenriña. Riqui, non te chegues a meu amigo. Cala, Galiño, se non queres que te faga aquí primeiro. Kikiriki! Cala, que o teu canto me dá Cala, que o teu canto me dá dor de cabeza. Kikiriki! Que me estou paso os oídos. E así estamos, entre kikirikis, calas e libros, vaya tres. Kikiriki! Vale, marcho ya. Non aguanto máis este ruido, pero vengareime, Galiño despeluxado. O león, aturdido polo cacarexar do galo, decidiu marchar. E como te dicía, sinto orgullosa de ser o primeiro ano universitario. Vaya, un león busito, claro. Ata os leóns se dan conta do poder que ten un asno estudiando. Ven aquí, leoncillo, cobarde, xa verás como podo contigo. De que falas, que ignorante? Eu son como Don Quixote diante dos meus muíños. Os libros danme forza. Pero no. E así foi como o asno decidiu enfrontarse ao león. Eu que vexo é que estás un pouco tolo. Eu estou cheo de matemáticas, de ciencias, de xeografía. Ven aquí, leoncillo, xa verás como podo contigo. Nunca vi un asno tan burro. O que vou é pa parte un bocado. Socorro, libros, axudadme
se son capaces de solucionar. Sabes que te digo, non hai ponte ninguna. Como pode ser iso? Algúnha terá que haber, mira ben, mira ben. Xa mirei ben, e a min o que me fallan son as pernas, non os ollos. E te digo que non hai ponte ninguna. E logo como imos cruzar? Iso estou pensando eu. Eu non vexo para meterme nesta río. Non sei se é fondo, se é ancho, se ten rochas, se é perigoso. Estreitinho con pouco fondo e pouco arrocho. Ahora que a miña perna non me permite cruzar. ¡Perfecto! Acaba de atopar o plan perfecto. Con nosotros e as túas pernas poderemos solucionar este problema. Sabes xogar ao xogo do cabaliño? Non coñeces ese xogo? Ti déxate. Así no tiras. Sorpresa, vou subir encima túa. Ahora te quitar adiante. Deste xeito tan divertido, as dúas nenas poden aprender o seu sonido. Querido público, acabades de ver a presentación destas maravillosas fábulas. Fábulas divertidas, interpretadas realmente ben por estos nenos. Todas nos gustaron, mas só unha va a ser a gañadora. Juntémonos o jurado deste concurso para decidir cal é a fábula gañadora. Señoras e señores, tras unha difícil solución, en fin, a fábula gañadora das festas dionisiacas deste ano é o asno, o galo e o león, que se ponen en peos intérpretes se ponen a coger o seu loureiro.